A Mesa de Breogán acudiu co equipo Concello de Caliban ao primeiro torneo por equipos de Warhammer 40.000 que organizou Bando na súa tenda en Lugo. Os torneos por equipos son bastante diferentes, pois organízanse as parellas mediante cartas ocultas que se les revelan ao final dos emparellamentos e despois tes un ranking tanto como xogador como por equipo. Foi un torneo bastante relaxado en canto a tempos, pois foron 3 partidas en 2 días, con comodidade, pois había bastante espacio entre as mesas, e no que nos podemos atopar bastante variedade de exércitos. Finalmente chegamos a disputarnos o premio a non quedar de últimos, a cuchara de pau, e nesa final conseguimos librar, e gracias a eso temos un maravilloso trofeo de non sermos os últimos.